Vamos a empezar con las noticias 12, vale? Vamos a empezar con violencia de xénero. Vale, un home de 49 anos confesa o asesinato da súa esparella tras o hallazgo do corpo nun pozo en Rincón de Victoria, en Málaga. A muller foi identificada como Cristina Catalá, de 35 anos, desaparecida dende abril. Todo este tempo, este home detido un home por violar e golpear a unha menor tutelada, a que enganou para fugarse do centro de menores e a levou á súa casa. A intentou utilizar para explotala sexualmente con outros homes, para que vendera drogas ou para que roubar. Isto a verdade que nos poñemos, intentamos entender por que se poden facer este tipo de cousas, que nos leva a pensar que move, vale, a este tipo de persoas, pois non hai explicación algo. Sinceramente podemos calificarlos de malas personas, pero é preocupante saber que non son casos aislados e que este tipo de cousas pasan diariamente. 9 anos e medio de cárcel para os deputados de Alternativa Galega de Esquerda, AG, Xavier Ron, por violar a unha muller que foi a súa alumna. A someteu a prácticas sádicas e contagiou a nena de 12 anos unha enfermedade de transmisión sexual. É unha barbaridade. Este tipo de cousas, a verdade é que non teñen sentido. 10 anos da manada de San Fermíns. O noso libro digital, Violación grupal en España, Tesia Aránguez, analiza claves actuales da violencia sexual no capítulo A pendente resbaladiza do consentimento. Podes lelo e descargalo aquí. Vale, pois nada, tendes un libro aquí para botarle un ollo. Isto é educación, vale? Educación sexual. A exhibición da beleza en redes, Instagram e TikTok ofrece unha validación social efímera e superficial basada nos estándares de consumo masculino. Ese empoderamento reforza a cosificación en lugar da autonomía real das mulleres. O mito de libre elección. Dende nenas, as mulleres son condicionadas a valorar a súa experiencia por encima de todo, hasta creer que autosexualizarse é liberador. Esa libre elección encubre presións culturais e económicas que moldean a decisión. A trampa da noción do consentimento. Nin el, nin o non é no, nin o solo si é si resolven o problema. Un si pode non ser libre, pago a autoridade de desesperación. Tasia Aránguez propón desplazar o foco do consentimento subxetivo hacia a desigualdade xerárxica obxectiva de homes e mulleres. Bueno, pois é un punto de vista tamén, vale? Eu sinceramente sempre vou recomendar pois ler este tipo de contidos, vale? Sobre todo pois dende todo o que recomenden desde aquí, porque podemos ver como loitan dende redes activamente e fan campañas culturais, vale? Precisamente para visibilizar a realidade das mulleres a diario. Por lo tanto, todo isto é traballo e esforzo dunha persoa por visibilizar. A puñala de gravedade a unha muller en Ibro, en Jaén. Está ingresada no hospital, xa fora de peligro o agresor, o seu marido detido. A filla comunicou ao axente que o seu pai acababa de intentar matar. En Camponar Haya, en León, asesinada a unha muller de 38 anos a mans dun home de 64 que ha sido detido. O arrestado ten antecedentes por violencia machista sobre outra muller e tamén a víctima consta en Bioxen por agresións de outros homes. Vale, aquí volven a facer, vale, 10 anos da manada de San Fermíns, cuarta ola do feminismo ha posto no centro a loita contra a violencia sexual. O caso da manada supuso un punto de inflexión nesta loita e os debates médicos xurídicos. Por tanto, volven é o mesmo, vale? Tendes aquí o enlace para o libro. Comeza o xuízo dun entrenador de voleibol acusado de violar a unha xogadora do seu equipo cando era un adolescente de 6 anos. O procesado chegou a enviarlle mensaxes nos que recoñecía que había cometido unha violación e que sei que ti non querías. Dicía, en España regístranse cada día unha media de 502 víctimas de violencia de xénero e 565 denuncias. Ambos indicadores han aumentado respecto ao ano anterior. O bo é que se está denunciando máis, pero non sabemos se é porque hai máis denuncias ou porque se están denunciando máis casos dos que en realidade, o sea, sabemos que realmente os casos que non se denuncian son moitos máis dos que se denuncian, vale? Por lo tanto, os que se denuncian son a punta do iceberg. Que pasa? Que ou as mulleres están concienciando máis en denunciar máis ou simplemente pois é que hai máis casos e iso implica pois que haya tamén máis. Aino Caballero, de 28 anos, supervivente dun ataque de extrema violencia machista con hemorragias intracraneais
e dano neurológico. Pide eutanasia por as secuelas que arrastra. Non me recoñecen como víctima. Que bárbaro. Unha supervivente dun ataque machista pide a eutanasia polas secuelas que arrastra. Non me recoñecen como víctima. Ainhoa, considerada insusto o trato institucional recibido tras sobrevivir un ataque machista en Gran Canarias. Non quero diñeiro, quero recuperar a miña saúde e que se me diga claramente se podo traballar ou non. Unha agresión que lle cambiou a vida, unhas secuelas que arrastra a diario, unha administración que según ela a deixa desamparada. Así describe a situación Ainhoa Cabaleiro, de 28 anos, que asegura haber sobrevivido a un ataque machista en Ingenio, Gran Canaria. Se denuncia ahora un trato institucional que considera injusto. Ainhoa conta con todo o ocurrido tras un conflito familiar. O seu relato, a súa parella insistiu en que baixara á calle e cando o fixo agredeu con extrema violencia, golpes no pescozo e na cabeza. A cabeza descorchada 2 veces e pisotóns na cara e no pescozo. Fala de testigos que sempre, según a súa versión, viron a escena e interviron. Ela recorda que perdeu a consciencia e que despertou no hospital sen saber que había pasado. Dende entonces explica que vive con consecuencias moi graves. Os informes médicos e forenses que menciona recollen hemorraxias intracraneais, pérdida do olfato de gusto, dano auditivo no oído esquerdo, luxacións mandibulares, fracturas costais e un dano neurolóxico que afecta a súa memoria e a súa capacidade para organizarse. Ainhoa ha relatado a un equipo de Antena 3 que convive con cefaleas intensas e limitación respiratoria e que, aínda que os médicos han plantexado o uso de analxésicos opioides, teme que lle resten aínda máis calidade de vida, polo que intentan soportar a dor. Ese dor e esas secuelas han impactado de cheo no seu traballo. Formouse na cociña e repostería e sostén que a súa profesión exixe estar físicamente ben, ter olfato e unha boa memoria operativa para garantizar a seguridade. Ahora afirma que non pode cheirar alimentos en mal estado nin detectar fume. Asegura que ha sufrido un conato de incendio na casa. Miña cabeza xa non funciona como antes, resume, mentras explica que se apoia en pautas e recordatorios que admite non sempre basta. A todo isto, asuma a sensación de desprotección institucional. Ainhoa di que o xuicio aínda non se hai celebrado e que o presunto agresor continúa en prisión provisional e que ha tido que presentar denuncias por presuntos quebrantamentos da orden de alexamento. Relata que cando ha acudido a servicios sociais trasladaronlle que non encaixa no perfil de muller maltratada por ter empleo e que se lle han negado prestacións por considerala necesaria. Prestacións que consideran necesarias. Son extremos que ela denuncia e que subraya agravan o seu malestar. Non quero diñeiro, non quero recuperar a miña saúde, que se me diga claramente se poido traballar ou non. O que máis lle pesa, añade, a sensación de ter que justificar unha e outra vez a súa experiencia mentras percibe que a él se lle dan privilegios. Pois é unha barbaridade, vale? Como lle destrozan a vida, lle destrozan a saúde, xa non pode ser a mesma persoa que antes e aínda se sigue poñendo en dúbida pois que sea unha muller maltratada. E iso é verdade, vale? Esa impunidade pois que ao final ten el como se tivese pois privilexios e os estivera protexendo. Desarticulada unha rede proxeneta de Bilbao e Málaga, han liberado a unha das víctimas, unha muller prostituída en Málaga que envía a que lle iban a enviar de forma inminente a Arabia Saudí. As víctimas eran traídas con enganos de Colombia. Compartidos a publicación do profesor experto Luis Ballester. Compartimos a publicación do profesor experto Luis Ballester Brelle. Unha chamada de atención importante. A industria da pornografía está normalizando a explotación sexual da infancia e adolescencia. Se está pasando de ASI a ESIA, do abuso da explotación en especial por a industria da pornografía. Este último caso en Canarias lamentablemente ilustra ese proceso. 4 víctimas dun mismo home na familia relatan anos de violencia sexual cando eran nenas. Podían suceder en calquer momento, mentras miraban dibuxos animados presentándose na súa cama a mitad da noite ou no seu corpo. Confirmada a condena de 45 anos a un home por asesinar con numerosas puñaladas a súa parella e a súa filla e a filla de ambos, unha nena de 6 anos en Mosto. O tribunal ha desestimado que padecera un trastorno mental exime. Detido en Ponte de Vallecas, en Madrid, por violar a súa parella diante da súa filla de 4 anos. A muller denuncia anos de violencia machista, sofrindo vexacións, ameazas e agresión. E de 24 anos a un acusado de agresións sexuais continuadas a 2 nenas dende que tiña 3 e 6 anos.
as que lle ofreceu coidar mentras os pais traballaban. Chegou a violar a máis pequena. O suizo celébrase. 1 millar de persoas convocadas por asociacións de mulleres condenan en Mairena de Aljarafe, Sevilla, o feminicidio de Ana Millet, acoitelada o sábado a esta cidade polo seu marido. Pois aquí podemos ver, vale, que isto diariamente é unha puta barbaridade, que non é normal. O sea, que precisamente o que non é normal é que sexa normal este tipo de cousas todos os días, vale? Por tanto, cabe reflexionar que hai que facer algo de todo isto, vale? E moito menos, pois, poñer o foco nas denuncias falsas. Cada vida importa, continúa a búsqueda de sobrevivintes tras os terremotos en Venezuela. A ONU alerta que a expansión do control israelí en Gaza agrava o risco para civiles. As Nacións Unidas e organizacións humanitarias advirtiron este mércores que a expansión e as zonas baixo control israelí en Gaza dende o alto lume de outubro de 2025 están aumentando o perigo para a población civil, dificultando a entrega da axuda humanitaria. Según o equipo humanitario polo territorio palestino ocupado entre o de outubro e o 25 e principios de abril deste ano, a ONU verificou a morte de 196 palestinos, entre eles 18 mulleres e 43 nenos, en ataques ocurridos cerca de áreas onde están desplegadas as forzas israelíes. Moitas das víctimas encontrábanse transitando por zonas sen delimitación clara. As restriccións de movimento tamén obrigaron a suspender ou reducir operacións de axuda vital, afectando a miles de familias. Científicos piden acelerar a gobernanza da inteligencia artificial. Un panel científico independiente das Nacións Unidas advirtiu este mércores que o desarrollo da inteligencia artificial avanza máis rápido que a capacidade dos gobernos para regulala. Nun informe preliminar, os expertos sinalan que aínda existe unha oportunidade para establecer normas internacionales, pero advirten de que esta ventana podría cerrarse pronto. Se se utiliza adecuadamente a inteligencia artificial, podría convertirse nun motor máis potente para o desarrollo, acelerando o progreso mundial en ámbitos que van dende a saúde, o fame, a educación e o clima. Pero o grupo de expertos é igual de lúcido en canto ao dano que pode causar a inteligencia artificial. Canto máis avance de IAs en normas comuns, menos influencia terá aos gobernos e os cidadáns sobre os resultados, pero eso... O meu mensaje aos gobernos é sencillo, non espere, declarou o secretario xeneral. E máis podemos ver que mirando como está a orde internacional vais a facer bastante difícil pois legislar justamente, vale? Non se pode legislar da mesma maneira que se podía legislar antiguamente. Ainda por riba pois está vendo pois unha degradación na calidade democrática, porque podemos ver que o auge da extrema dereita en todo o mundo o auge da extrema dereita en todo o mundo é real e a xente deixanse enganar, vale? Falando deso, precisamente publicaron un novo reportaxe, vale? En Spanish Revolution, donde precisamente falan de como existen, vale? Métodos, como se dice, empresas que precisamente o que fan esparcir bulos, vale? Esparcir, pois, intentar manipular as eleccións por fora, vale? As eleccións siguen celebrándose igualmente, pero existe unha serie de campaña, unha serie de tecnoloxías que o que fan é precisamente poñer todas estas mentiras e toda esta manipulación de coñecementos na xente. O que fai pois é manipular a realidade, vale? Manipular a realidade, manipular as eleccións, porque ao final o que fan é precisamente eso, vale? Por detrás, con moitísima tecnoloxía, análisis de datos, acceden a información, vale? Miradevos o vídeo, porque a verdade que non deixa ninguén indiferente e precisamente fala de como pois existe todo isto, vale? Que é algo que xa falábamos que daba bastante medo, que xa falábamos que precisamente non cuadra, pois que a hora de querer interpoñer sancións dende Europa a Israel por levar a cabo xenocidio, que non haya pois un acordo, porque non todos os membros están de acordo, pero en cambio a hora de estar facendo o que se está facendo coa guerra en Ucrania, pois aí sí que están todos de acordo, vale? Por lo tanto, aí se nota, xa se pode ver como hai certa manipulación, tanto para non impoñer sancións a Israel a pesar de estar incumplindo o dereito internacional, como tamén pois por ese interés propio que pode ter tanto Israel como Estados Unidos a hora de querer involucrar nunha guerra e debilitar tanto a Rusia como
como a Europa, vale? Obviamente presentarse él pois como ese salvador, vale? O que quere os Estados Unidos é unha Europa totalmente dependente de Estados Unidos. Hasta ahora o problema que tiña pois era que antes de que empezara a guerra, por así decirlo, o problema que tiña Estados Unidos era que Europa pois tamén lle compraba petróleo a Rusia, vale? Cosa pois que molestaba, obviamente pois que Rusia Europa se enfrenten, interesa allí en todos os aspectos, vale? Primeiro vai deixar que se destrocen e despois chega e se fai co control de Europa e intentará seguir presionando a Rusia mediante unha guerra económica, seguramente, vale? Por lo tanto, pois hai que empezar a pensar un poquinho esto pola parte dos Estados Unidos, vale? Por la parte de Israel, pois podemos ver como tamén intentan exercer un tipo de control mundial, vale? Xa sexa polo relato do xenocidio ou por ese intento de control sionista que miramos que forma parte das élites, vale? Por lo tanto, miradevos este reportaxe porque está moi Vale, vamos a mirar os vídeos. Creo que habíamos deixado... Bueno, vamos a empezar desde aquí, porque creo que este non o miramos. Han quedado sin mantas térmicas para tapar las ventanas por el calor, ya llevan más de 1000 muertos y están apagando las centrales nucleares porque no las pueden mantener refrigeradas. En Países Bajos están regando los puentes de acero para enfriarlos y evitar daños por el calor extremo. En Alemania y Bélgica saltan las vías porque el asfalto se está dilatando. En toda Europa hay desabastecimiento de ventiladores y se están habilitando espacios fríos en bibliotecas o iglesias para que la gente se refugie. En Dinamarca han reventado literalmente el récord de temperatura más alta desde que hay registros con 37 grados. Como toda Europa, que está rompiendo todos los registros históricos con una amplia diferencia. Y en España, a por los 44 grados y más de 600 muertos por calor en una sola semana. Claro que sí, guapi. No es el calor de siempre. El cambio climático es la batalla que la humanidad ha decidido ignorar. Porque preferimos seguir bombardeando para que unos pocos reinen sobre las cenizas, que tomar las medidas necesarias para frenar esta locura que nos conduce al abismo. Y por eso en Berlín utilizan una herramienta militar de opresión civil para paliar los efectos climáticos adversos. Porque estamos sobradamente preparados para la guerra y la dominación, pero ni siquiera hemos aceptado todavía la realidad climática que ya nos golpea. Europa está descubriendo en plena ola de calor que sus trenes, centrales nucleares, colegios, museos, fábricas, hospitales o redes eléctricas no están preparados para el clima que ya tiene encima. Porque durante años se habló del cambio climático como si fuera algo del futuro. Pero ya está aquí, ya es mañana y todavía creemos que el mundo es igual que ayer. Todo está cambiando a un ritmo brutal, excepto las mentalidades. El negacionismo climático está acelerando nuestro viaje al abismo. Esta ola que achicharra a Europa habría sido prácticamente imposible hace solo 50 años. Es decir, con una situación meteorológica similar, esta ola habría sido unos 3,5 grados más fría. No, definitivamente no es el calor típico del verano. Estamos viviendo el verano más cálido de nuestra historia, pero el más fresco de lo que nos queda de vida. El clima late cada vez más caliente, empujado por décadas de petróleo, gas, carbón, cemento, coches, aviones, macrogranjas y beneficios privados. Es la atmósfera respondiendo a una economía que la ha tratado como vertedero. Es el planeta pasando factura por cada tonelada quemada, por cada bosque talado, por cada río secado y por cada gobierno que eligió proteger beneficios antes que vidas. La crisis climática no es un accidente meteorológico, sino un crimen político. Porque lo que estamos viviendo no es solo una emergencia climática, es una lucha de clases. Los ricos queman el planeta y luego compran aire acondicionado, piscinas privadas, yates y segundas residencias, mientras que los trabajadores se quedan en pisos cada vez más sobrecalentados, empleos cada vez más precarios, servicios públicos cada vez más deficientes y ciudades en llamas. El verano no se ha vuelto loco, lo hemos vuelto loco, así que cuando alguien te diga que tu país está en peligro y que hay que rearmarse, por favor, mándalo a la mierda y organiza tu rabia en un colectivo. Es cada vez más urgente repensar el sistema. Fala por si solo, vale? Non, como sempre, non hai nada que añadir a máis, excepto por a opinión de cada un, vale? O que poida aportar. Solo estas condicións do planeta solo son posibles gracias ao sistema capitalista, vale? Que sigue explotando independientemente dos cartos, o sea, cos cartos de por medio, os recursos naturais destrozando todo o que se lle pon diante, vale? Dalle absolutamente igual, pois todo, non hai normas, non hai leis,
sempre cando se trate de cartos, vale? Esa é a realidade de todo. Ao final, pois eles este calor o afrontan en 2 yates, vale? E van de un a outro en helicóptero. O sea que mentras nós, pois hai xente que ten que viaxar con ese calor por los tranvías para poder ir a traballar, por exemplo, meterse nunha fábrica a traballar, pois baixo a non sei cantos grados, vale? Pois hai xente que todo isto ao final é resultado pois de votar sempre os de sempre, vale? Non tomar unha serie de medidas electorais que cambien todo por completo. O que hai que facer é, por suposto, cambiar o rumbo electoral, vale? Cambiar as institucións porque son as que están gobernando todo, son os que teñen o control, os que fan as leis, os que as escriben e os que consinten pois que os salarios sexan os que sexan, que todo sexa pois como ten que ser. Esa é a realidade de todo. Un mundo ciego, sordo y mudo. Eso es en lo que nos convirtieron. El ejército genocida de Israel está haciendo desaparecer pueblos enteros en el sur del Líbano. No hablamos de daños colaterales, hablamos de casas, calles, escuelas, huertos, cementerios y memorias convertidas en polvo. Lo hicieron en Gaza, lo repiten ahora, y no pasa nada. No hay escándalo mediático, no hay sanciones, no hay ruptura de relaciones. No hay urgencia, no hay lágrimas oficiales, no hay esa indignación inmediata que aparece cuando el agresor no es aliado de Occidente, solo silencio. Demasiados gobiernos han elegido mirar a otro lado, ciegos, sordos, mudos. Pero la historia recordará quién apretó el gatillo, y también quién guardó silencio mientras todo volaba por los aires. Sinceramente, dende este medio de comunicación, dende este medio, vale, están cansados de visibilizar a realidade do que está facendo Israel a diario. Teñen centos de vídeos, centos de reportaxes sobre o que falla Israel, sobre a manipulación que exerce, e nós temos que convivir con esa realidade, vale? Non se trata de pois de seguir vivindo como se non estivese pasando isto, vale? Hai que involucrar. Vale, vamos a ver. Esta mujer llora porque la han despedido del trabajo. Es Fátima, una profesora de infantil de Luxemburgo, y la razón de su despido es un ejemplo de los tiempos oscuros que vivimos. Pedir que no maten niños en Gaza. Fátima sufrió en sus carnes las presiones del lobby sionista, que logró que la despidieran por defender a los niños palestinos. Pero la reacción de sus alumnos también es una metáfora de nuestro mundo. Salieron todos en su apoyo pidiendo que vuelva, demostrándole su amor, evidenciando que ante la política de miedo y muerte de Israel, hay un pueblo global que sigue creyendo en el apoyo mutuo, en no matar niños, en solucionar los problemas sin genocidios ni guerras. Porque vivimos en un sistema donde la empatía es castigada constantemente, donde ser humano penaliza, donde ser buena persona te relega a los márgenes de la sociedad. Y ante eso solo hay una respuesta posible: fraternidad y apoyo mutuo. Porque el mundo está lleno de Fátimas. Su caso no es algo extraño, ni mucho menos es la única persona que ha sido silenciada, despedida o presionada por el lobby sionista. Esta es una práctica más común de lo que podríamos llegar a imaginar. Incontables cuentas en redes han sido silenciadas, incontables personas perseguidas en sus trabajos, incontables personas han sido encarceladas o silenciadas simplemente por pedir que Israel deje de asesinar niños. Por pedir que Israel cese en su genocidio del pueblo palestino. Y ante cada ataque sionista solo queda abrazarnos y responder más fuerte. Close the door on yesterday, this smile now is
Vale, aquí isto é moi importante, vale? Ao final trátase de principios e moitas veces podemos mirar, pois sí que podemos, sobre todo se o primeiro traballo, ter moito medo ou ter medo, vale, a dicir as cousas como son, vale? Posicionarse a favor de Gaza. Se te despiden por isto, pois non di absolutamente nada desta profesora, vale? Precisamente, pois unha profesora vai volver a encontrar traballo, vale? Non se trata, non é do fin do mundo, e precisamente cando volvan a encontrar traballo vai sentirse moi orgullosa de non haberse quedado, non haberse calado nun traballo no que obligan a manipular os nenos, vale? A manipular a educación infantil para blanquear un xenocidio que está totalmente en contra de todo pensamento. E que xa non estamos falando da lei internacional para pedir que se interveña, porque obviamente ten que haber algo, vale? Ten que haber, cando digo algo, ten que haber alguén que poida parar isto, vale? E obviamente está avalado por a lei internacional, pero que é de sentido común o mirar o que está pasando en Gaza e pensar que tipo de merda de persoa ten que ser os que consinten isto e despois saen con unha sonrisiña a falar os medios de comunicación, vale? Precisamente ese haber sentirse moi orgulloso cando non te aceptan, te consiguen despedir dun traballo precisamente por posicionarte neste tipo de cousas, vale? Neste tipo de tal traballos pode haber moitos, pero sinceramente a opinión propia, vale? Xa non é a opinión propia, senón a dignidade dun pobo, vale? E por suposto sentirse orgulloso dun mesmo porque te despidan por este tipo de cousas. Non hai por que sentirse triste nin chorar, porque ao final os traballos van e veñen, pero a dignidade é de cada un, vale? E precisamente romper unha lanza a favor tamén de toda esa xente, pois que ten un traballo temporal e moitas veces pois non pode permitirse posicionarse ou dicir a súa opinión nun posto de traballo, precisamente porque pode poñelo en risco ou ten o medo de posicionarse no traballo, vale? Prefire dar a súa opinión pois fora na súa casa que dala no seu traballo, vale? E obviamente pois ninguén vai a sinalar a este tipo de persoa por non posicionarse, sobre todo se sabe que pode estar en perigo pois o seu posto de traballo, vale? Pero obviamente un aplauso por suposto dar un apoio moral a este tipo de xente pois que por posicionarse como fixo esta rapaza e perder o traballo pois é moito máis digno, vale? E traballos van a sobrar e vai de feito pois vai estar moi orgullosa de haber tomado esa decisión e non haberse rendido por defender o xenocidio en Gaza, vale? Porque traballo podo haber perdido ese traballo, pero di moito de hasta que punto quere seguir traballando tamén voluntariamente para alguén que defende así un xenocidio, vale? E lle ensina e lle mostra ou imparte esa educación a menores. Pois isto é un pouco o que significa, vale? Posicionarse, que te despidan deso, pois que, como sempre digo eu, pois di a violencia ou os insultos ou o que sexa, di máis de quen a exerce que de quen a recibe, vale? Vale, vamos a seguir con... Dos personas escalaron a lo más alto del Empire State Building, a más de 400 metros sobre el suelo de Nueva York, desplegaron una pancarta por la paz y acabaron detenidas. Y sí, también fue una proposición de matrimonio. Pero nosotras vamos a quedarnos con la frase de su bandera y hacerla nuestra. Cuando el poder del amor venza al amor por el poder, el mundo conocerá la paz. Porque en una época en la que los poderosos hablan de guerra como si fuera una inversión, de fronteras como si fueran trincheras y de vidas humanas como si fueran daños colaterales, alguien colgó en el edificio más famoso del planeta una idea tan sencilla como potente. Sobra poder sin humanidad, sobra ambición sin límites y falta amor, mucho amor. La imagen es brutal porque parece imposible, dos cuerpos diminutos frente a una ciudad gigantesca. Pero también porque recuerda algo que este mundo intenta ridiculizar todos los días, que pedir paz no es ingenuidad. Ingenuo es creer que la violencia organizada, los ejércitos, los muros y los imperios nos van a salvar de algo. No sabemos si la historia será recordada como una locura, como un delito, como una performance o como una pedida de mano de vértigo. Pero el mensaje merece quedarse arriba, muy arriba. Bueno,
pensando, obviamente, o bonito que ten isto e o reivindicativo que ten, vale, non alentar a ninguén a escalar un pai state building para seguir propoñendo matrimonio a ninguén, vale, o fixeron baixo súa responsabilidade, ten perigo, vale, obviamente unha imaxe moi bonita, de feito, pois, bueno, eso, creo que as imaxes falan por si solo, vale, por suposto que ten un mensaxe moi importante, vale, que é precisamente pois fomentar, vale, por riba de todo, por riba das corporacións, por riba deste sistema capitalista, por riba deste sistema que explota, vale, pois poñer sempre o amor, vale, o amor, por suposto, o respeto hacia os demais. Se nos poñemos a pensar, forma parte da natureza humana, vale, este sistema pois tende a sacar o peor de nós, vale? Porque xa podemos ter unha relación con alguén e todo isto, elevarnos moi ben, pero ao final é precisamente unha rutina, vale? Unha rutina autodestructiva, donde ao final explótate en un traballo que non te gusta, traballando pois 50, 40, 30 e pico anos, 40 anos, vale, de cotización para poder xubilarte, no medio desa rutina pois está os roces e todo isto, vale, unha vida pois que ao final non te permite desarrollarte porque os cartos e o sistema económico coartan as libertades, pois ao final acaba como se di, ao final acaba poñendo, vale, o sea, antepoñendo este sistema económico pois a nosa natureza, vale, esa é a nosa saúde mental, a nosa saúde física, a nosa saúde en general, vale, moitas veces cando son traballos de soldadura e todo isto implica a longo plazo unha repercusión no noso físico, non se vai a xubilar igual alguén que traballa non sei, eu que sei, labrando o campo que alguén que traballa nun posto de soldadura todos os días respirando os fumes, vale? Isto ten unha serie de repercusión e ao final o sistema capitalista é capaz de facer isto ás persoas, de dañalas a propósito con tal de seguir fomentando e seguir mantendo e producindo a gran escala, vale? Por eso que moitas veces nos paramos a pensar por riba de todo ten que estar estes sentimentos propios, vale? Obviamente entre eles o do amor, que ten que ser pois moi, como se dice, ten que estar, vale? A natureza humana sempre por riba de todo. De feito, agora que estamos a falar, pode ser un bo capítulo po domingo, falar desto, vale? Falar das relacións e todo isto, porque moitas veces podemos pensar e moita xente sinte que é fracasar na vida, vale? Acabar só, pero a veces acabar só por, como se dice, por querer, vale? O sea, non se trata de non teño parella, estou triste, non é o que eu quería, etcétera, etcétera, senón se trata tamén de aprender a convivir, vale? O amor propio tamén é un amor bo e se pode vivir dunha forma boa pois sen estar con ninguén, vale? Pero podemos falar e dedicarlle pois un tempo, o sea, o capítulo do domingo do especial a reflexionar sobre o amor e todo o que isto representa, vale? Porque a verdade é que non o comentamos aínda, non falamos deste tipo de relacións e é moi importante de cara ao feminismo ter unha opinión clara, vale? Unha formación en educación afectiva, vale? Dentro da parella, pois que sexa sana e que respete a outra parella, vale? Precisamente por eso, pois pode ser un bo capítulo sinceramente, pois nada, comentar eso, vale? Que nos surde, o sea, ao final improvisamos un poquiño e creo que vai ser apetéceme aparte facelo sobre eso recalcalo, vale? Porque moitas veces tamén non se trata de dicir, no, pois en parella estou ben, en parella patatín, vale? Cando en realidade, pois tamén a soidade forma parte do amor tamén, vale? Non necesariamente pois ten que ser algo obrigatorio, ningún síntoma pois de fracasar na vida, vale? Sobre todo pois mirando os tempos porque podemos ver precisamente pois como hoxe tamén había unha noticia aquí que falaba de como unha muller pois que xa tiña antecedentes, estaba registrada en Biosen por outras parellas
como se di, obviamente volveu a coller unha pois que a maltratou tamén, vale? Isto quere dicir que moitas veces pois forma parte tanto da violencia cultural esparcida na educación das mulleres como na violencia cultural esparcida na educación masculina, vale? Sobre todo na masculina, que son os que exercen a violencia contra as mulleres, vale? Pero moitas veces, pois as mulleres, como se di, tamén consentir certo tipo de conductas, vale? Ou din con persoas que me dicían que tiñan conductas autodestructivas, con mulleres que dicían que tiñan conductas autodestructivas neste sentido, que preferían ese malo, vale? Ou malo como parella, pero ao final mirabas que eso como resultado ten pois que a vida, pois a sexo afectiva ou unha vida en parella, unha vida afectiva, pois non era para nada sana, era precisamente un dos motivos polos que era unha persoa pois infeliz, vale? Nada, vamos a mirar este vídeo e despois terminamos, vale? Italia no se calla. Génova ha vuelto a salir a la calle contra el fascismo, y no era una manifestación cualquiera, era memoria viva. El 30 de junio de 1960, la ciudad se levantó contra una provocación. El movimiento social italiano, heredero político del fascismo de Mussolini, quería celebrar su congreso en Génova. En Génova, una ciudad marcada por la resistencia, por los partisanos, por quienes se jugaron la vida para liberar Italia del fascismo. Y el pueblo dijo no. Trabajadores, estudiantes, militantes antifascistas, sindicatos, vecinos. La ciudad se plantó. Hubo cargas, hubo represión, hubo barricadas. Pero el Congreso neofascista no se celebró. El MSI tuvo que irse, y aquella revuelta acabó convirtiéndose en una de las grandes victorias antifascistas de la Italia democrática. Por eso Génova recuerda, porque la memoria no es nostalgia, es defensa propia. Sabe que la ultraderecha de Meloni, la presidenta de Italia, forma parte de una tradición política que hunde sus raíces en el MSI, en la derecha posfascista italiana, en esa operación permanente de maquillar el fascismo para devolverlo a las instituciones con traje. Génova recordó en 1960 que el fascismo no se debate, se frena. Y en 2026 lo ha vuelto a recordar. Bueno, pois loita antifascista, vale? Creo que deberíamos concienciarnos máis que nunca da importancia que ten isto, de como na democracia e no momento actual no que estamos vivindo o fascismo intenta enmascararse cunha democracia, como está pasando en Estados Unidos, pero miramos que non é democracia para nada, vale? Dudo moito pois que a xente que votou a Donald Trump haya votado sabendo que iba a facer todo o que está facendo, vale? E por lo tanto, esa é a realidade que temos que mirar, pois as consecuencias que ten volver a un fascismo, vale? Porque solo son anos de retroceso, solo son anos de volver atrás, vale? De unha poboación sometida aos designios de catro que non miran polos intereses dos demais, senón que miran polos intereses do propio capitalismo como tal, vale? E iso é o que hai que ter en conta, iso é o que se nos ven encima, e esa é a responsabilidade que temos que ter todos para coa democracia e no mundo no que vivimos, non só por nós, porque logo despois pesa moitísimos decir, pois o mundo que lle están dicindo que eles fan as cousas que fan polos seus fillos, pero despois permiten, vale, que os seus fillos sexan tratados pois como esclavos, como a man de obra, vale, que terminen pois ao final traballando nunha empresa por un salario mísero, indo a traballar toda a súa vida pois para todo isto. E a solución non está en facer que estudie, que teña outro traballo, senón que a solución está en votar ben, concienciarse coa política para cambiar as cousas e deixar un mundo moito mellor, vale, para todos, tanto se estuda como se... Vale, vamos coa prensa nacional. Federal cita como investigada a directora da Xeneral da Garda Civil e a Sueza archiva a causa contra Miguel Ángel Rodríguez por difundir a identidade de dous periodistas. A Abogacía do Estado afirma que Kitchen buscaba protexer a Rajoy e quitarlle a Bárcenas papeles que lle comprometía. A Abogacía do Estado se persona na causa das ollas de Zamora. Pois, aí sí, vale. Bruselas advirte de que velará para que non haya discriminación
coa prioridade nacional dos gobernos de PP e Vox. Este 1 de julio, la cima del emblemático edificio Empire State de Nueva York se vio decorada por una pancarta que llevaba consigo un lema a favor de la paz y el amor. Una pareja sin autorización fue detenida posteriormente por el audaz suceso. Se trataba de un hombre y una mujer, ambos encapuchados con el rostro tapado y vestidos de negro, que mostraron una pancarta a favor de la paz con el lema en inglés: cuando el poder del amor venza al amor del poder, el mundo conocerá la paz. Desde las imágenes captadas en helicóptero por medios locales, se ve como luego bajan de la antena de donde se colgaban y en una plataforma cerca de la cima del Empire State Building, el hombre pide matrimonio a la mujer y se besan. Posteriormente, ambas personas fueron detenidas. Bueno, pois outra vez a controversia de que deteñan a este tipo de persoas, vale? Que queren reivindicar pois isto, vale? Precisamente o mundo no que vivimos, e aínda por riba son detidos, pero despois non son detidos os que pois levan a cabo crímenes contra o planeta, os que levan a cabo crímenes contra unha poboación como é Palestina, pero esta xente sí. É así, o mundo no que vivimos, vale? Morre unha muller de 84 anos na estrada atropelada por un camión de Freud, en Avenida de Benito, Vigo, a Estrada. Avenida Benito, Vigo, a Estrada. Crónica mensual de Contramurcios. 5 anos e 4 meses reclamando liberdade para os presos saharauis. E Álvarez di que non se sabía nada. A ver, lei de nacionalidade saharaui. Os descendentes siguen no texto e estos son as claves das enmiendas. A poñente Tesidi de Sumar aclara que non te olvides do Sáhara Occidental, que o aparato relativo aos descendentes non foi modificado en ponencia. A falta de dictamen completo, a vía para fillos e fillas en primer grado debe entenderse mantida. A proposición de lei de nacionales saharaui entra nunha fase decisiva e obriga a precisar un dos seus puntos máis sensibles. Que ocorre cos descendentes tras a aprobación de enmiendas en ponencia? A diputada de Sumar ha declarado que as modificacións aprobadas afectan aos apartados negociados, pero non alteran o punto relativo aos descendentes. A lei de nacionalidade saharaui entra na fase na que xa non basta con opinar. Vale, vamos con prensa de Palestina. As divisións devastan os Estados Unidos antes da celebración do 250 aniversario da súa fundación. Os colonos establecen 3 novos postos avanzados e apodéranse dunha casa e arrasan terreno. A ocupación cerra as entradas a toda a cidade de Sinjal e ataca o funeral dun xoven en Xerusalén. Al-Ayyam monitorea novas escenas dende o corazón da agresión e o sufrimento no sector. Franja de Gaza, 5 mártires polo lume da ocupación e continúan proporcionando a línea amarela no sur. Sigue aumentando a línea amarela. Venezuela resistra polo menos 2.295 mortos mentras se agrava como a NASA, Microsoft e a Unión Europea axudan con IA a Venezuela. Cripto, bienes raíces reloxos. Como Trump gañou máis de 1.000 millóns o ano pasado. Trump vuela no novo Air Force One por valor de 400 millóns dotados por Qatar. One, they said this is the best plane ever built and you're going to have the privilege of flying it, and I have a privilege also of flying it. But this is the first flight. We're going to the Teddy Roosevelt Presidential Library opening, and that'll be very good. That'll be a lot of fun. But I think, you know, to be honest with you, I'm excited about the first flight. It's something nobody's ever seen anything like it. Mr. President, what's your favorite upgrade to the new plane, and how much did it cost American taxpayers to upgrade the plane? Well, it costs very little relative to what it would cost if we did it a different way. A fortuna de Trump disparouse como a de ningún outro presidente. Estaba claro que estaba utilizando as institucións para sacar beneficio delas, vale? Científicos afirman haber construído por primeira vez unha célula dende cero. Rusia sacude a capital de Ucrania cun asalto masivo matando polo menos a 17 persoas. Trump gañou 1,4 mil millóns de criptografía o ano pasado. Isto é o que sabe. Os ingresos de Trump durante a presidencia non teñen precedente histórico. Bueno, pois estaba claro, vale? Estaba claro que estaba sacando beneficio de todo esto, que quere sacar beneficio de todo aquilo onde mete a zarpa, vale? Un xuez decreta prisión provisional sen fianza para o feminicida da súa parella de Mairén de Al-Jarafe en Sevilla, retirada da patria potestad o seu fillo menor e un neno de 13 anos que foi testigo do asesinato da súa nai. Pois eso, este tipo de noticias está ben, vale? Tomar unha serie de precaucións para proteger as vítimas. Bueno,
Pois nada, podemos ver que todo sigue igual, vale? Queda concienciarse, como sempre, darnos conta de que máis que nunca estamos a punto de entrar noutro período de fascismo, pero esta vez non se resume só a nivel nacional, esta vez resúmese a nivel internacional. Podemos ver como se agañaron en Estados Unidos, pero en Estados Unidos o electorado estáse arrepentindo, vale, de haber votado isto. Vemos que aquí en España non aprendemos dos erros dos demais. Sinceramente habría que reciclar isto, vale? Cando as barbas do veciño veas afeitar, pon as túas a remollar, vale? Se miramos, pois que eles tanto rectificaron como a o sea, a alcaldía máis outras cousas, vale? Moitas outras cousas, quero dicir, bueno, pois que podemos ver como precisamente as políticas que está levando a cabo está facendo pois que propiamente o electorado o sea, os votantes cambien e queiran, xa se está mirando que está perdendo moito fuelle electoral. Por lo tanto, deberíamos empezar a tomar medidas sobre isto, vale? Vemos as consecuencias que ten xa a carácter internacional as decisións de Donald Trump, moito máis empezar a plantexarnos nin mirar sequera nin a dereita nin a extrema dereita, vale? Pero isto é moi fácil decilo. Se miramos os sondeos, podemos mirar que non son poucas as persoas pois que están dando o seu voto á extrema dereita, vale? E á dereita. Por suposto, a dereita, con tal de gobernar, dalle igual gobernar con fascistas que representen no seu propio partido, que o seu goberno represente algo que tantos anos levou intentar chegar aquí de reparación de todo o que se fixo, vale, nesa época. Por lo tanto, pouco máis que decir, concienciarnos de que vamos a vivir se non tomamos cartas no asunto, se non nos involucramos, se non empezamos a concienciar o noso entorno, as persoas que nos rodean, de que hai que empezar a ter un poquinho de cabeza, a informarse sobre política e non deixar que esta xente entre, sobre todo se temos consciencia de que hai xente que está votando o Partido Popular ou que quere votar a Vox, pois intentar desviar por completo a dirección do seu voto, vale? Porque isto vai facer pois que ao final perdan moito tal e non son conscientes de que vamos a volver a entrar pois nunha nova época de fascismo, vale? Pero esta vez ven enmascarado de democracia, ven con moito máis forza, e se xa se creían lexítimos por haber dado un golpe de estado e por moitas veces impoñerse a través dun golpe de estado, non nos imaginemos se salen elexidos, vale, democráticamente. Democráticamente sen ter en conta pois a manipulación de masas, as mentiras, as fake news que exercen, que esparcen precisamente para facerse co relato, vale? Porque ao final non hai por onde collelo o relato da extrema dereita, vale? Non ten justificación algunha. E nada, vamos a deixalo aí, queda aquí por hoxe, vale? Concienciarnos tamén nas violencias de xénero, vale? Ou empezamos a involucrarnos en eliminalas a diario, ou senón, pois isto vai seguir así, vale? É verdade, pois que moitas veces pensamos que non é necesario porque o noso entorno está limpo desto, pero ao final trátase de eso, vale? De que seguir creando unha comunidade cada vez máis segura, cada vez máis informada en violencia. E nada, deixamos aquí, mañán seguimos, vale? Que pasedes, bueno, mañán e venres, vale? Igual non fago capítulo ou igual fago un especial ou fago algo, vale? Pero xa mira